benvida ás instalacións da Piscina Municipal de Rianxo e, ademais de conocer todos os recintos cos que contamos, queremos amosarvos as novas actividades que temos para esta nova tempada que comeza o 1 de setembro e remata o 30 de xuño de 2015. Contándovos dentro das novas actividades que imos a ter para esta tempada, está a Escola de Triatlón, que vai a estar sobre todo orientada a nenos de 12 a 16 anos. Vamos a ter tamén boxeo, que é unha das actividades que tamén tiñamos bastante demandada e que pola zona non está demasiado explotada, sí que está orientada para persoas xa máis adultas, e clase orientada especificamente a persoas con problemas de espalda, porque esa xente sobre todo estaba accedendo ás clases de pilates, que siguen existindo, incluso temos máis cantidade, pero vamos a ter unha específica para persoas con problemas de espalda. E tamén contamos, igual que o ano pasado, ca Escola de Natación Sincronizada, e ademais este ano con unha actividade para maiores de 65 anos que sí que non tiñamos anteriormente. Pois estamos dentro do recinto de piscina e aquí contamos con un vaso semiolímpico que mide 25 por 12 medio, contamos con un vaso recreativo e logo contamos con unha zona spa que comprende o jacuzzi e dúas saunas, unha seca e unha de vapor. As actividades que se levan aquí son actividades de piscina e comprenden de todas as edades, desde nenos de 6 meses, onde empeza a escola de bebés, ata edades indefinidas. Este ano vanse a levar a cabo entre o día 6 e o día 21 de setembro obras de mellora na Piscina Municipal de Rianxo, obras como o levantamento e a nova colocación do chan de sala de actividades, porque é unha zona que ten moitísimo uso e moitísima carga. Este ano, ademais, vais a mellorar tamén a climatización en vestuarios e o chan de vestuarios, ademais de seguir acondicionando a zona de piscina e o limpiado, baleirado e desinfección que se levan a cabo todos os anos durante estas épocas. Pois estas son todas as novas actividades que temos para esta nova tempada. De todos os xeitos, si se quere máis información, podese chamar o número de teléfono 981 86 0086 ou pasarvos polas instalacións da Piscina Municipal de Rianxo en horario de 7:30 a 1 e agora no verán de 5:30 a 10:30. No inverno abriremos pola tarde ás 3:30.